Unha rata que está dentro dun labirinto é libre de ir a calquera sitio, sempre que permaneza dentro do labirinto. Saúdos, son Isén, e hoxe estou emocionada de mergullarnos xuntos nas profundidades dun libro que desafía as normas e fainos reflexionar sobre o poder e a resistencia. Estou a falar de O conto da criada, de Margaret Atwood. Margaret Atwood, nada no Canadá de 1939, é unha escritora aclamada internacionalmente. É coñecida por esta obra que gañou numerosos premios e foi adaptada como serie de televisión. Ao longo da súa carreira, Atwood abordou temas sociais e políticos nunha ampla gama de xéneros. A súa voz en defensa dos dereitos humanos e a igualdade de xénero converteuna nunha figura influente na literatura contemporánea. Por que elixín este libro? Porque é unha chamada de atención á opresión de xénero que aínda persiste na nosa sociedade. Volvendo ao noso tema principal, o conto da criada transpórtanos a un futuro distópico onde unha sociedade totalitaria chamada Gilead subxugou as mulleres reducíndoas a meros úteros de alugueiro para a élite infértil. Nesta distopía patriarcal, as mulleres son tratadas como propiedade do Estado. A historia segue a Defre, unha das criadas asignadas a un comandante mentras loita por manter a súa humanidade e a súa autonomía nun mundo que tenta desposuíla de ambos. Defred é a nosa guía nesta viaxe, cuxa voz nos leva a través dos escuros canellóns de Gilead e as profundidades da súa propia ser, do seu propio ser. A través da súa narración, mergullámonos nun mundo onde o patriarcado alcanza a súa máxima expresión, pero onde tamén xorden pequenos escintileos de resistencia e esperanza. Os personaxes, desde Defred ata outras mulleres coas que se cruzan no seu camiño, son complexos e multidimensionais. Cada un loita cos seus propios demos internos a vez que contra un sistema que tenta esmagar o seu espírito. Non especifica ano no que se desenvolve a historia, pero podes inferir que está ambientada nun futuro distópico desde a perspectiva dos anos 80, cando foi escrita a novela. Desde o meu punto de vista, é un libro de obrigatoria lectura. A forma en que relata unha realidade que pode chegar a ser a nosa, nalgún momento, é impactante. A angustia de Defred foi a miña durante toda a novela, e segue sendo a día de hoxe. Sorpréndeme que a autora fora tan brillante de escribir esta historia en 1986. Sen dúbida foi unha adiantada á época. Así que estás a esperar para lelo? Ata aquí chegou a miña reseña, grazas por escoitar.